Fisterra, o fin da terra, o lugar no que contan as tradicións dos antigos celtas, permanecían os mortos ata a chegada do Samaín, o día de todos os santos, para pasar o alén. Pero non sempre marchaban, para tormento dos vivos que durante madrugadas demasiado longas cruzábanse no seu camiño. Ese medo mantívose durante séculos e púxoselle moitos nomes, aínda que o máis coñecido é o da Santa Compaña, unha procesión de mortos, ataviados xeralmente con túnicas negras, que percorren os sendeiros de bosques e campos buscando a novas vítimas, que acabarán por formar parte desta fila de espectros. Pero cal é a orixe da sinistra comitiva? A Santa Compaña é realmente unha procesión de mortos, según a tradición, según a cultura, según as leyendas. Entón, de onde ven? Pois é moi probable que veña do fondo dos tempos, moi extendida por toda o que pode ser o territorio galego de hoxe o de que foi a antigua Galicia román, non? Que hoxe non é a Galicia dos nosos días, pero que sigue mantendo aínda esa especie de conexión cas leyendas e cas tradicións de Galicia, non? Normalmente sale das súas sepulturas a unha hora determinada da noite, casi que sempre sole ser a medianoite, as 12 da noite aproximadamente, é unha hora típica, non? Para que os mundos se trastoquen, o ultramundo se abra e se poda pasar entre un mundo e outro, non? Cousa que non se pode facer habitualmente. A primeira mención escrita respecto a Santa Compaña é obra dun viaxeiro británico que se chamaba George Borrow, que percorreu España na primeira metade do século XIX e financiou o seu viaxe, nada máis e nada menos, que vendendo Biblias. No ano 1843 publica o seu libro titulado A Biblia en España, que basicamente o que conta son as súas aventuras por España. En ese libro conta que unha noite que se encontraba en Galicia, el quixo contratar un guía local para ir pola noite de Padrón a Corcubión. Este guía local díxolle que de ninguna maneira, que el non quería viaxar pola noite porque facía poucas datas, nunha madrugada acompañaba unha serie de mulleres por uns camiños e de pronto rodeounos unha densa néboa e centos de luces voadoras pasaron por enriba das súas cacholas. Dende o seu punto de vista, acababa de contemplar a Santa Compaña, os espíritus dos mortos, que voaban e levaban nas mans uns cirios. Algúns anos despois, no ano 1866, outro escritor galego, escribiu un libro titulado Almanaque de Galicia, no que daba conta de outras aparicións da Santa Compaña, vinculado tamén a luces voadoras. Nese libro contaba que a partir das 9 da noite, nalgunhas aldeas, observábanse unha serie de luces lonxanas, e a xente gritaba: acompaña, acompaña, que ven a compaña. Se metían nas súas casas, cerraban portas, cerraban xanelas, porque tiñan a crenza que esas luces era a compaña que se metía nas habitacións e secuestraba aquelas persoas que se encontraban desprevidas ou ben dormindo. Respecto aos diversos nomes que recibe a Santa Compaña, especificamente en Galicia a nivel local, ten tamén moitas denominacións: Estadea, tamén a visión, pantalla. Importante tamén ter en conta que non somente é un fenómeno local, que o podemos atopar fora tamén do ámbito de Galicia. Temos, por exemplo, diversos nomes que se dan como esta antigua, tamén temos a cortejo de gente de morte, que se dá tamén, por exemplo, nas Urdes, en Extremadura, e o máis importante é que hai referencias incluso na literatura. Podemos atopalo tamén con Gonzalo de Berceo no seu libro As Milagres da Nosa Señora. Tamén o temos nunha pasaxe sen mencionala especificamente de Don Quijote de la Mancha, e despois fora do que é o ámbito español os temos pois con outras interpretacións incluso antropolóxicas, pero tamén no mundo feérico que se denomina o mundo das fadas, o mundo dos trasnos, o mundo dos elfos, con sitios especiais que lle chaman Side, por exemplo, en Irlanda, que son donde aparecen estes cortexos, de procesións de xente que aquí en España cristianizouse e que se pensa que son almas do purgatorio. Tiña, non sei, 10, 12, 13 anos. Eu todos os anos íamos á festa de Ombreiro, que era unha aldea perto de Lugo, onde naceu a familia da miña nai, e ali todos os anos, o 15 de agosto, celebrabas unha festa. Había un momento en que o meu tío, o patrón da casa, me decía: bueno, vou vos contar o que me pasou a min
cos mortos, que a Santa, ele chamáballe dunha maneira, non lle chamaba Santa Compaña, que acompaña dos mortos. Vou vos contar o que pasou. Entón, empezaba a contar, non? Resulta que el vivía en Meilán, que é un pueblo que está a uns 5 ou 6 ou 7 kilómetros de Ombreiro, está a uns 5 kilómetros de Lugo, e a súa vez 5 kilómetros de Ombreiro. Porque ali estaba que foi despois a súa muller, aquela era a súa noiva todavía. Entón, iba a falar con ela, levaba unha escopeta de caza, porque daquela había moitos lobos. Entón, pois, os camiños non eran seguros en aqueles anos. Entón, el apoiou a escopeta de caza, falou ca súa novia, e cando rematou de tal, volveuse. Pero cando iba xusto por un carreiro que hai, un camiño que hai por debaixo do cementerio de Meilán, deuse conta, de moito tempo de estar camiñando, de que se había deixado a escopeta na casa da súa noiva. Entón, dixo, que fago? Volvo, non volvo? En esa indecisión que estaba, viu que no fondo do camiño apareceron 3 luces, ele dicía que 3 luces, unhas luces de color azul. Tío, claro, como daquela non había luz eléctrica en ningún sitio, nin había luces, nin andaba nadie con linternas por ningún sitio, tío, quedouse. No momento que na noite aparece unha luz, é un pouco o que dice Elíade, non? É a manifestación do sagrado polo luminoso, non? O luminoso fai manifestar o sagrado, non? Entón o tío quedouse así, dixo, o primeiro que pensou é que eran espíritus, claro, eran espíritus que vagaban. Entón o tío colleu medo, escondeuse detrás dun chanto, no camiño, partouse do camiño e meteuse detrás dun chanto. E ali esperou. As luces que decía él iban avanzando, así contaba él, iban avanzando polo camiño, as 3 luces, eran 3 luces. E cando chegaron a miña altura, paráronse, detuveronse as luces. Como si... Pero ali non había nadie, non había persona ninguna, nin había siluetas, non, solamente as luces brillando, luces azules. E quedaronse ali como mirando para min. E de repente as luces parece ser que non viron nada raro e continuaron polo camiño, pola corredoira do cementerio, por arriba da corredoira estaba o cementerio de Meilán, seguiron o seu camiño. Entón, el, claro, sin pararse ningún minuto máis, botou a correr hasta que chegou a casa, según decía él. Bueno, todos os anos contaba a mesma historia. E me chamaba a atención, claro, chamaba a atención porque todos escoitábamos, non? Aquel suceso tan extraño. E a partir de aí, claro, despois eu, cando xa fun estudiando e xa fun maior, xa me din conta que eso correspondía a unha tradición moi presente en Galicia, de que se ven, pero o que pasa é que hai que ter conta que non sempre se ven os fantasmas, non sempre se ven as figuras fantasmales esas que van detrás do da cruz. Hai moitas veces que se ven luces. Non hai dúbida de que o medo a compaña é antigo, moi antigo. E hoxe, en pleno século XXI, séguese crendo e temendo a partes iguais, porque algunhas persoas aseguran vela. Por iso imos percorrer algúns dos recunchos máis velos e descoñecidos da nosa terra. Alí agárdannos os protagonistas de noites aterradoras, testemunhas dunha procesión que unha madrugada cruzouse no seu camiño, facendo que as súas vidas, como acontece tantas e tantas veces, xa non volvese a ser igual, porque eles e elas xa non teñen dúbidas da existencia da Santa Compaña. Mamá asustouse un pouco. E eu tamén que ter mamá, entonces sentimos ruído de moitos pasos de vir moita xente. Mamá non miraba nada, asustouse moito, pero eu si miraba vir a xente toda de negro, do camiño hacia arriba, hacia baixo. Toda xente de negro, a cara non lle miraba, pero conocías todas as persoas vestidas de negro. Como estamos a ver, hai testemunhas que tiveron a oportunidade de encontrarse de fronte coa compaña. O medo paralizounos, a respiración acelerouse, pero aínda así lograron poñer en práctica os mecanismos tradicionais para defenderse da procesión de almas. E debido a que poden contalo, parece que eses remedios foron moi efectivos. Vexamos algúns dos máis comuns. Se temos a mala sorte de atoparnos coa Santa Compaña, hai unha serie de feitos, de cousas que podemos facer precisamente según din a tradición para poder defendernos dela. O primeiro, o máis rápido e o máis sinxelo é o sinal da cruz. Collemos e facemos o sinal da cruz e despois podemos fuxir tamén despois de facelo. Outro dos métodos é facer a figa, que é un xesto coas mans, mentras tamén non tratamos de mirar ao penitente. E tamén despois, se temos un pau ou unha tiza na man, trazar un círculo ao redor do corpo e despois
Se é posible tamén tumbarnos de bruces, procurando non ver ao penitente nin a procesión ata que pasa. E se temos cerca un cruceiro con os peldaños, subirnos ao cruceiro e procurar permanecer ali. Cae a tarde. Ata non hai demasiado tempo en aldeas como esta, as xanelas pechábanse ao caer o sol. Só os máis valentes, posiblemente tamén os máis incautos, atrevíanse a percorrer estas mesmas rúas cando as tomaban as sombras. A Santa Compaña trae moitas veces aparellada unha premonición de morte, ou ben hai un vivo que acompaña a esta comitiva, ou senón tamén outra opción é que a comitiva se dirixa á casa da persona que vai morrer. Por exemplo, o caso de Teresa en Tabagón, que escoitou un ruido pola noite, saiu á rúa e viu como a compaña se dirixía cara ao cementerio. A comitiva da compaña estaba formada por unha dúcia de persoas nas que non se veía a cara, estaban tapadas cun carrapucho e levaban cada unha delas unha candea na man. Iban flotando polo chan, sen tocar o chan. De pronto sonou as campás, sonaron as campás da igrexa e tocaban a morte dun veciño onde se dirixía a compañía. Eu era pequeno e accidentalmente escoitei unha conversa do meu avó cos meus pais donde contaba unha historia que lle pasara a él cando era xoven na cal, según a súa percepción, se había topado coa Santa Compaña. A historia que eu escoitei era que o meu avó viña de permiso do servicio militar, viña dos Pirineos, e, bueno, daquela viaxaba en tren, e cando chegou de madrugada a zona de Mos, a un concello de Mos, aquí ao lado de Vigo, e, bueno, tiña que facer un trozo de recorrido andando polo monte, a oscuras, non? Me imagino que sea sobre as 2 da mañán ou así. Entonces, bueno, cando ele estaba chegando á súa casa, a uns 200 metros da súa casa, estaba cerca da casa un veciño, escoitou uns sonidos de pasos e de murmullos de xente, como xente que viña camiñando e falando. El mirou para atrás, pero non vía nada. Non lle deu moita importancia ao principio, pensaba que era xente que viña dunha festa, que había ali cerca, e continuou andando. Pero, a medida que continuaba hacia casa, eses pasos, eses murmullos, esas voces, escoitábase cada vez máis cerca. Entón empezou a asustarse un pouco. Entón, bueno, se dixo, bueno, pois vou a esperar aquí, vou apartarme aquí a un lado do camiño, e deixo pasar a ver quen é a xente que ven por aí. A cuestión é que se apartou, se quedou quieto, pero seguiu escoitando as voces e puido percibir como os pasos e esas voces pasaban diante del, pero el non podía ver nada, a pesar de que se podía ver ben, en que fora de noite. Entón, claro, asustouse, quedouse totalmente quieto, e incluso chegou a escutar unha especie de sonido como metálico, me comentou. E bueno, despois esas voces continuaron uns metros máis adiante e máis ou menos a altura da casa do veciño al que estaba ele a chegar, aí as voces deixaron de escoitarse. El nada, continuou, asustado, pero bueno, foi para casa, dormiu, e a mañá seguinte, cando se levantou, o seu irmán viu dicirlle que se levantara, que acababan de topar morto o veciño de ao lado. Esa mañá, cando se enterou de que o veciño de ao lado había morto, contoulle ao seu irmán o que había pasado, o que había visto, o que había escoitado el, e os irmáns chegaron á conclusión, dixeronlle que o que había visto ele era a Santa Compaña. Era as 6 da mañá, eu viña en dirección Porriño á Guarda, de traballar, vin como deste claro, por esta linde, emerxeu unha figura que sería de mínimo de 2,5 metros de alto, escura, con uns ollos increíblemente vermellos, e que iba levitando como a medio metro. Este ser, esta criatura, deslizouse sempre recto ata a estrada, e como é un espazo totalmente aberto, puderon ver perfectamente. E unha cousa que me chamou a atención era que era unha figura que vestía como unha túnica con mangas, e que tanto polas mangas e a túnica en sí tiña como xiróns, e de tal feito de que víase
como se por unha brisa ou por un vento fora, a vez que se iba desplazando, fora ondulándose, como se imaginamos unha bandeira ondulando co vento. Tamén é certo que cando eu baixei máis a velocidade e cheguei a tela tan preto, no momento en que pasou por diante do coche, eu seguía avanzando. Por lo tanto, chegou un momento en que cheguei a estar tan preto de que se chego a botar a man cara fora do vehículo, tivera tocado. É algo do que a día de hoxe pois arrepíntome. Gustaríame saber cal era o tacto que tiña, se realmente era algo da miña imaginación ou se verdadeiramente era algo que sí estaba ali, que sí se podía ver, que sí era tangible. Eu viña cansado, por lo tanto pensei que poidera ser que ao estar cansado miña mente xa se confundira ou crease unha imaxe o que fora, que o cansazo tiña bastante que ver. Sen embargo, no sentido oposto, en dirección á Guarda Porriño, viña outro coche e as nosas luces contactaron, entraron no mesmo campo visual. Por lo tanto, esta figura, ao cruzar a estrada, quedou iluminada tanto polas miñas luces como as do outro vehículo. Por lo tanto, o que eu vin tivo que ver a outra persoa. Seguín andando, seguín conducendo o vehículo, como se nada, pensando, mima, que cansado estou, vou ter que parar e botar un sono, ou o que sexa. Ata que vexo polo retrovisor, e o outro vehículo que viña en sentido contrario, parou, e mesmo o condutor saiu do coche. Entón, parei eu, di marcha atrás, saín do coche, fun xunto a este home que estaba nervioso tamén, e díxome, mozo, ti viches o mesmo camín? Eu, sendo racional, pensei, a ver, teño que preguntar de tal xeito de que el me diga o primeiro o que el viu para poder contaxelo co mesmo que vin eu, non vai a ser que eu subestione a outra persoa. Entón, o que dixo foi, eu vin unha figura negra, cos ollos totalmente vermellos, e que ia deslizándose a unha altura do chan. Non tiña pés nin tocaba o chan. Agora mesmo, en pleno século XXI, na era de internet, dos teléfonos intelixentes, da globalización, das tecnoloxías da comunicación, algo tan antigo como a Santa Compaña, segundo contan as testemunhas, continúa percorrendo bosques e aldeas, anunciando próximas mortes ou en busca de persoas vivas que se unan á súa comitiva espectral. Hai quen pensa que saír ao monte de noite é cousa de imprudentes e que convén ter moito cuidado, porque a compaña pode atoparse ao virar a esquina. Nos bosques viven os seres primordiales, viven, por exemplo, os licántropos, os homes lobo, non? Viven, por exemplo, os espíritus dos bosques, viven aqueles que se transforman en cousas raras, viven especies raras que xente, por exemplo, como algún escritor, como Walter Scott, decía que eran a boa xente, son as fadas, os elfos, os duendes, que se chama boa xente porque hai unha especie de costumbre de consideralos como bos, cando non o son. Hai que ter moito cuidado do que se fala deles, cando se fala deles, e sobre todo é unha costumbre moi extendida en Galicia falar en voz baixa, para que estes seres non escoiten de que se está falando deles, porque se escoitan e non lles gusta o que falas deles, podes pasar unha desgracia. Seres elementais, criaturas da natureza, personaxes que parecen vivir entre os marcos da mitoloxía, aínda que ás veces dé a sensación de que logran escapar ao mundo real, ou mortos que regresan dun máis aló para facer a vida imposible aos que se atopan no máis acó. Sobre a Santa Compaña podemos especular canto queiramos, porque como vimos ao longo destes minutos, son moitos os que se toparon con ela unha maldita noite e non o poideron contar, e quen si pode facelo, chegado o momento, é porque escapou dunha morte segura. Sexa por unha
Outra cousa